Son estos, aquí. Sí. Arriba. Esta sala está moi ben. Sí. E despois ten as aulas, todas as aulas nas que non hai taller simultáneo, son aulas amplias que normalmente nesta vuelta. E comen aquí mismo tamén, no corredor este alrededor. Ti se ben ten. Sí. Empezamos. Hola, bos días a todas e a todos. Desde a primavera de 2016, xa van 6 anos da convocatoria de Biblioteca Creativa, tivo outros nomes nos seus inicios, hoxe en día temos este. Nesta convocatoria de Biblioteca Creativa propúxosevos que explorarades como as bibliotecas poden ser espazos creativos de aprendizaxe. Neste momento formamos parte do programa 125 centros, dos que están, non todos, pero casi todos aquí representados, nesta actividade formativa. Para a apertura desta xornada están connosco o director xeral de Centros e Recursos Humanos, Jesús Manuel Álvarez Bértolo, e o conselleiro de Cultura, Educación e Universidade, Román Rodríguez, que nos vais dirixir unhas palabras de benvida. Señor conselleiro. Bueno, pois moi bons días, non sei se se escoita. Sí. Bueno, moi bons días. Eu, basicamente, cando me comentaron a celebración desta xornada, eu que quixen, pois, compartir un momento con vosco para darvos, basicamente, as gracias e facer un recoñecemento pois ao longo traballo que debades facendo no eido e no campo das bibliotecas escolares pois nos últimos anos en Galicia. Creo que moitos de vós me tedes escoitado máis veces falar nas xornadas de bibliotecas, nas multitudinarias xornadas de bibliotecas que soemos facer no Palacio de Congresos. Eu suedo repetir sempre o mismo, a veces suscitando algunha sonrisa, non? Ou dicindo, este señor debe estar xa vello que se repite. Pero o que sí é certo é que a transformación que fostes, que fomos capaces de facer de uns espacios que cando moitos dos que estamos aquí éramos novos, eran os espacios onde nos castigaban, a ser os espacios, un dos espacios fundamentales dentro das vidas ordinarias dos centros de investigación, creo que é un salto cualitativo e cuantitativo espectacular. Os grandes proxectos xurden cando hai boas ideas, cando hai continuidade, cando hai implicación, cando hai resultados, cando se ve que o que se fai é útil e cando somos capaces de convertir pois as bibliotecas nunha peza fundamental do noso día a día, do día a día dos centros educativos. Hoxe as bibliotecas son espacios para todo, non? Espacios inclusivos, espacios para vocacións STEM, para facer pequenos robós, como me acaban de decir, que quedei francamente sorprendido, sobre todo por a idade dos nenos e das nenas que o fan, espacios para estimular a curiosidade, para colaborar, para facer proxectos, e eu creo que o máis importante son espacios para facer canteira. Digo facer canteira desde a perspectiva de que unha sociedade avanza, e creo que non digo nada novo, é unha obviedade prácticamente, cando o coñecemento e a educación avanza. Todas as grandes sociedades do mundo, todos os grandes avances, as innovacións, os desenvolvementos, todo o avance tecnolóxico se basea fundamentalmente na educación. Na educación, no coñecemento, na aplicación, no desenvolvemento de ideas, e todo isto se basa e ten que ter unha gran canteira. E de persoas, me refiero. E o gran valor, o grandísimo valor que ten a nosa rede de bibliotecas é que é unha rede de bibliotecas que chega a todos os centros educativos, a inmensa maioría dos centros educativos de Galicia. Sabedes os datos. Temos a rede de bibliotecas escolares máis grande de España.
e cos niveis de uso máis grandes de España, e coa implicación, dotacións e vencellamento das máis importantes, non digo a máis, pero das máis importantes de España. A partir de aí, obviamente, hai que ir avanzando, hai que ir mellorando, hai que ir escollendo líneas de traballo, pero nos grandes centros de investigación tan necesarios, volvimos estes meses, no eido sanitario ou no eido tecnolóxico, ao final hai unha semilla. E esa semilla xurde nas cidades máis temperáns, xurde na curiosidade, xurde na motivación, no esforzo e na gana de aprender. E todo iso se fai se hai persoas que, como a vos, vos gusta desempeñar e facer unhas funcións e, sobre todo, vos gusta pensar que o vosso traballo non é un fin en si mesmo, senón que, sobre todo, é un medio. E é un medio para que moitos nenos poidan ter a oportunidade, moitísimas familias teñen a oportunidade de toparse con aparatos de robótica, con aparatos de STEMs, con impresoras 3D, a mellor con tecnoloxías e con estructuras profesionais e educativas que a mellor sería moi imposible que nas súas vivendas, nas súas familias o tuveran. E iso é un gran valor, porque xenera equidade, xenera igualdade de oportunidades. E este é un gran elemento tractor que ten a nosa educación en Galicia. A nosa educación, afortunadamente, nos últimos anos, e creo que cun traballo colectivo, onde somos unha gran cadea de valor, onde todos os eslabóns temos que estar soldados, unidos, e temos que ter un mesmo objetivo, creo que, en ese sentido, os últimos datos nos posicionan, nos sitúan como un bo sistema educativo a altura, e que penso que o debemos querer, a altura dos mellores sistemas educativos de Europa. Seguramente teremos moitas deficiencias, seguramente teremos moitos erros, seguramente habrá diferencias metodolóxicas, seguramente habrá problemáticas sobre a xestión dos recursos, seguramente habrá moitísimas problemáticas. En calquer gran organización, como é un sistema educativo, sempre hai problemáticas. Pensade cada un de vos nas vosas propias familias. Pero, en conxunto, estamos sendo capaces de sementar para o noso futuro, para o futuro das nosas pequenas persoas que están baixo a nosa responsabilidade, estamos sementando futuro para que podan desenvolverse nunha sociedade que queramos ou non, vai ser diferente a actual, vai ser máis competitiva, vai ser, quizás, máis exixente en moitísimos aspectos, moi cambiante, e onde é necesario que os alumnos, por suposto, teñan coñecementos, pero teñan habilidades, teñan destrezas, teñan inquietudes, teñan afán de aprender e facer cousas novas, e todo iso dentro dun paraguas de traballo, de esforzo, de motivación e de ganas de facer as cousas ben. E ao final, de nada vale que o político de turno, como podo ser eu, ou Jesús, que me acompaña, teñamos as mellores intencións do mundo, os mellores programas do mundo, diseñamos os mellores programas do mundo, se ao final, os profesionais, os que estades a pé de obra, traballando, con motivación e con ganas, non estedes implicados e con ganas de facer as cousas. E, afortunadamente, o gran valor, quizás o principal valor que ten calquera organización, en este caso unha organización educativa, é o profesorado. Calquera organización, unha empresa, todo se basa nas persoas. E se non hai persoas que, como vos, queredes facer as cousas e queredes faceras ben, xa non tanto por vos, senón por os vosos alumnos, pois isto todo non tería ningún sentido. Co cual, eu simplemente, como dixen ao principio, só quería vir aquí a este grupo de 120 personas aproximadamente, que faceres un programa de bibliotecas creativas, como hai outros de mochilas viajeras, como hai outros moitos programas que existen no mundo das bibliotecas. Eu só quero darvos as gracias, pedirvos que sigades traballando en esta liña,
sigades esforzándovos, sigades tendo proxectos e lanzarvos un reto. Un reto que non é menor. Eu comentaba ao director xeral onte. Esta é unha xornada formativa. Vos sabedes o que facedes. Pero en ocasións a sociedade non o sabe. Ou non o sabe como debería saber. E a mellor é un reto que, bueno, non sei se é o sitio adecuado, pero eu me gustaría que daqui a final de curso fósemos capaces, con todos estes proxectos que estamos facendo, e coa participación dos chavales, dos nenos e das nenas que fan estes proxectos, fixésemos unha especie, enténdaseme ben, pois de pequena feira de exposicións, onde os nenos se sintan partícipes, se sintan orgullosos dos seus traballos e poidéramos facer pois, unha xornada de exposición, de presentación á sociedade pois, dos grandes esforzos dos robots que acabamos de ver agora, que nos acaban de enseñar, e que sexan os propios nenos os que fosen os protagonistas pois, de demostrar á sociedade, aos medios de comunicación, aos visitantes, ás persoas que queiran vero, pois o traballo e todo o moito e bo que se fai nas bibliotecas escolares. A mellor non se pode facer de xeito inmediato, pero é un reto que estou seguro que o equipo de bibliotecas, xunto co director xeral, estarán dicindo, me acaban de meter en un lío, certamente ao cabo de improvisar, o tiña pensado, non tiña pensado decirlo, pero si lanzaría este reto, porque creo que tamén é moi bo que os nenos se sintan orgullosos do que fan, o poidan mostrar, o poidan demostrar, e todo iso tamén sirve para estimular, para potenciar e para apoiar pois, a todas as vocacións e todo o que se está facendo no ámbito das bibliotecas. Moitas gracias. Sei que vades ter talleres ao longo de todo o día, que vades estar aquí metidos. Aproveitade moito a xornada e pouco máis que dicirvos. Moitas gracias. Queda vos traballo, Sí. Quédalle traballo, Só escoitastes todos. Collemos o guante, conselleiro. Sí. Bueno.